A todos e todas, quixera, en primeiro lugar, mostrar o meu agradecemento ao Consello da Cultura Galega e os organizadores desta xornada por convidarnos a reflexionar conxuntamente aos responsables da redacción e execución das obras públicas, así como responsables da salvagarda e o estudo do patrimonio cultural de Galicia. En primeiro lugar, facer referencia á obra de A busca do tempo perdido de Marcel Proust. No primeiro tomo da súa obra, o sabor dunha magdalena transporta ao protagonista a súa infancia. A capacidade de rememorar da Magdalena de Proust podería servirnos a nos agora para introducir o principal valor do patrimonio cultural, que é a capacidade de custodiar e activar a memoria. Desde un humilde peto de ánimas que evoca sentimentos a través deles, unha persona cun lugar e cunha tradición, ata un camiño, unha rota de peregrinación que percorre miles de kilómetros e decenas de séculos ata chegar ao pé dun altivo monumento, podemos atopar múltiples exemplos de depósito de memoria común e de elementos que, como a Magdalena de Proust, activan a capacidade de rememorar, de lembrar, de identificación do lugar e dunha cultura. O tempo pasa e do pasado tan só nos queda a memoria, e a ela retornamos cando buscamos ese tempo perdido. Unha memoria común que, polo tanto, nos confire a nosa identidade. Esta necesidade de rememorar para poder ser innata ao ser humano é, a partir do século XIX, o que nomeamos patrimonio. As cousas só existen cando as nomeamos e, por isto, aínda que moitos dos obxectos do patrimonio cultural posúan unha calidade sobranceira e de antiguidade, o concepto é relativamente recente. Sen embargo, é moito máis recente o patrimonio natural, a outra pata do banco que constrúe ese concepto de prestixio que é o patrimonio mundial. Ás veces, desde as administracións responsables da salvagarda, miramos con certa envexa aos nosos colegas que tutelan o patrimonio natural. En moi poucos anos, a concienciación social sobre as accións e actuacións en prol da defensa medioambiental e da biodiversidade teñen alcanzado un grande consenso social que, en xeral, as fai claramente demandadas e exixidas a toda a sociedade plural e comprometida que participa e colabora activamente na súa consecución. Así, por exemplo, nalgúns casos, a merca dun automóbil, hoxe en día, as propias marcas a divulgan e a ofrecen como a posibilidade de mercalo equivalencia á plantación de unhas determinadas árbores. Isto fai que o propio cliente asuma para sí e como unha ventaxa persoal o compromiso co medio ambiente independentemente do custo que supoña para el a merca do coche. Así mesmo, existen vehículos e hábitos fortemente consolidados na sociedade como a da reciclaxe, que hoxe en día está constantemente na formación das escolas e nos medios de comunicación masiva asumíndola como propia. No ámbito do patrimonio cultural, estando o obxecto exactamente ao mesmo nivel de protección que o patrimonio natural, aínda non fomos quen de atopar ese compromiso e esa apreciación por parte da sociedade en xeral. Este feito, entre outros, supón que en moitos casos a defensa do patrimonio cultural é causa de conflictos que xeran crispación ou incluso, en ocasións, graves prexuízos económicos. A salvagarda do patrimonio cultural precisa dun procedimento previo e un proceso de patrimonialización. A capacidade de rememorar dos monumentos en ocasións é intencionada e a posúen desde a mesma creación. Ás veces, no caso dos monumentos e bens histórico, artísticos, culturais, este valor gañase co tempo e a conclusión
dun proceso que vai cargado aos obxetos de significado para unha colectividade, os testemuños e os trazos necesarios que explican e rememoran a súa contribución histórica e cultural e a civilización universal. Ao longo do tempo, eses mesmos bens vanse dotando dun valor identitario que permite aos individuos e aos povos sentirse identificados e representados polo propio patrimonio cultural, proceso que tamén se realiza grazas á patrimonialización, nas que as persoas e as colectividades converten en propios os obxetos e os sitios creados por xeracións pasadas. Tradicións, costumes, obxetos, inmobles, sitios e territorios que pola súa propia relación co patrimonio cultural, porque forman parte del ou porque caracterizan o marco ambiental que lles é propio, constrúen unha paisaxe na que os povos se ven, se senten totalmente representados. A legislación é a nosa responsabilidade e o noso compromiso como representantes da Administración competente en materia de patrimonio cultural. Nos obriga, pola súa parte, a protección, a conservación, acrecentamento, difusión e fomento, procurando facilitar a súa investigación científica e garantir a súa transmisión ás xeracións futuras. Pero a obriga e a responsabilidade desta labor non é exclusiva do ente encargado da tutela do patrimonio cultural. É un deber que alcanza a toda a sociedade e que de forma particular obriga aos axentes implicados directamente nas actuacións que poidan afectalo. Deber, obriga e compromiso que debería desenvolverse cando menos no ámbito da nosa administración pública por medio de políticas transversais que alcancen a todos os departamentos implicados. Sen algunha legislación, isto está claro, é na que regula a tramitación administrativa daqueles expedientes que poñen en relación as actuacións das obras públicas coa salvagarda do patrimonio cultural. En esta materia, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural conta con longa experiencia no desenvolvemento destes procedementos e nos éxitos e dificultades que supoñen. O marco propio desta relación, ou cando menos a perspectiva do estudo primeiro, é máis ampla é a que deseña a tramitación medioambiental. A perspectiva ambiental relaciona o patrimonio cultural e natural coa paisaxe e a transformación do territorio, como bens activos, recursos imprescindibles para acadar o desenvolvemento no marco director da sustentabilidade medioambiental e da procura da mellora da calidade de vida das persoas. Como di o primeiro parágrafo da exposición de motivos da nova Lei de Avaliación Ambiental, a avaliación ambiental resulta imprescindible para a protección do medio ambiente, facilita a incorporación dos criterios de sustentabilidade na toma de decisións estratégicas a través da avaliación dos plans e programas e a través da avaliación de proxectos garanta unha adecuada prevención dos impactos ambientais concretos que se podan xerar ao tempo que establece mecanismos de corrección e compensación. A legislación vixente establece as bases que deberán rexer a avaliación dos plans, programas e proxectos que podan ter efectos significativos sobre o medio ambiente e o patrimonio cultural e natural. O seu deseño e as súas determinacións perseguen que a totalidade do territorio do Estado posúa un nivel de protección ambiental ao tempo que procura un desenvolvemento sostible. Para conseguilo, as administracións públicas deberán axustar as súas actuacións en materia de avaliación ambiental aos principios de lealtade institucional, coordinación, información mutua, cooperación, colaboración e coherencia. Para isto, deberase garantir a debida ponderación da totalidade dos intereses públicos implicados, en particular
daqueles dos que a súa xestión estea encomendada a outras administracións públicas. Preceptos que xa de algunha forma foron recollidos na nosa legislación sectorial de patrimonio cultural cando no artigo 32 da Lei 8/1995 determinase que a Consellería de Cultura deberá ser informada dos plans, programas e proxectos tanto públicos como privados que pola súa incidencia sobre o territorio poidan implicar risco de destrucción ou deterioro do patrimonio cultural de Galicia. Este marco xurídico, combinado polas determinacións ambientais en materia de patrimonio cultural, permite, habilita e obriga a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a establecer todas aquelas medidas de protección e corrección que consideren necesarias para a protección do patrimonio. Mais, para poder desenvolver de forma acaída e responsable este mandato, precisamos non só de ferramentas xurídicas que regulen o procedimento administrativo, senón tamén de boas ferramentas técnicas e científicas que permitan coñecer a realidade do territorio, caracterizar a súa significación e valor cultural. Ao mesmo tempo que someter a un proceso de avaliación ambiental que analice, detecte e valore os posibles efectos e impactos que poidan xerar as obras públicas e calquera outra actuación que o afecte, cualificándoos para deseñar as medidas correctoras precisas que os eviten e os minimicen. Porén, compre salientar que estámonos a mover sempre nun ámbito preventivo. Desde este punto de vista, na práctica, o obxectivo do traballo dos documentos de avaliación ambiental non debería ser tanto o mero deseño de unha medida correctora que elimine ou diminúa a graduación do impacto ou a compensatoria que busque a restauración do ben. O obxectivo debe ser a obtención de datos e criterios a incorporar ao proxecto con criterio de sustentabilidade medioambiental. Criterio e obxectivo que persigan que unha vez detectados os efectos previsibles, directos e indirectos, acumulativos ou sinérxicos sobre o patrimonio cultural, se incorporen de forma interdisciplinar a redacción e deseño do plan, do programa ou do proxecto de obra. O obxectivo debe ser garantir a compatibilidade da obra pública sobre o patrimonio cultural, o territorio e a paisaxe, no que se atopa e aos que caracteriza, nun marco de sustentabilidade medioambiental, evitando ou corrixindo os efectos de orde negativos. Así, se daría resposta tamén á finalidade da nova lei que, como di na súa exposición de motivos, busca aumentar a seguridade xurídica dos promotores. Coido que xa temos superada aquela visión que, sen embargo, sigue existindo nalgúns documentos de avaliación ambiental non hai moito tempo, nos que se concluía que un determinado elemento do patrimonio cultural xeraba impacto sobre unha obra pública que dificultaba a súa execución. A actividade principal da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en relación coa construción das obras públicas e, polo tanto, a supervisión da súa posible afección ao patrimonio cultural co fin de evitala no marco das autorizacións preceptivas derivadas da Lei 8/1995 ou dos informes sectoriais emitidos ao abeiro dos procedementos da avaliación ambiental. Para poder realizar este traballo é imprescindible coñecer cal é o patrimonio afectado, os seus valores e intereses culturais e a súa posición xeográfica concreta. Polo tanto, un dos retos ao que debemos enfrontarnos na xestión do patrimonio cultural no contexto da súa relación co patrimonio e co proxecto e execución das obras públicas é garantir
o desenvolvemento dos procesos do que poderíamos denominar a protección preventiva do patrimonio cultural. Estas fases, xa amplamente testadas e desenvolvidas na práctica de arqueoloxía, incluirían unha diagnose, unha intervención prospectora, a investigación patrimonial, a análise, a interpretación de datos e a publicación e a difusión dos resultados. Cada vez, con máis pulo, a protección dos elementos patrimoniais debe poñerse en relación co territorio, a partir dun coñecemento xeral e amplo do ámbito espacial que se pretende tutelar. Compre ter presente para isto que un territorio pode estudarse desde dúas perspectivas, a diacrónica, que describa a transformación do territorio a través do tempo, e a sincrónica, que, sen ter en conta a súa evolución histórica, describa ou teña en consideración a realidade actual ou a dunha época concreta. No eido cultural, cada vez máis interesa a primeira das visións, aquela que describe como son e por que os territorios cambiaron ao longo do tempo. Un punto de vista que non é incompatible en absoluto coa análise dos aspectos sincrónicos que a investigación realiza sobre os bens concretos ou sobre cortes ou etapas da historia e que resultan moi útiles para o coñecemento da ocupación antrópica do territorio. Obtidos os resultados e caracterizados segundo ambas as dúas visións do territorio, a Administración responsable do patrimonio cultural quédanos aplicar os procedementos xurídicos previstos para a protección. O promotor da obra pública debe, pola súa banda, garantir a incorporación interdisciplinar destes datos aos programas e condicionantes a ter en conta no deseño dos proxectos. Para isto, entendemos que a mellor maneira de facelo é garantindo unha transmisión de coñecemento transversal entre as disciplinas de estudo que participan na redacción do proxecto e especialmente entre aquelas que teñan a responsabilidade de avaliar os efectos e determinacións derivadas da salvaguarda e a adaptación á paisaxe e a salvaguarda e protección dos valores, dos recursos culturais e naturais do territorio. Así, o Plan Estratéxico de Galicia 2010-2014 establece no seu eixo 4 a sustentabilidade ambiental e o equilibrio territorial. Así di, Galicia ten que converter o seu territorio na mellor e máis valiosa das súas vantaxes comparativas. O carácter irrepetible do noso medio rural, paisaxe, cultura, recursos humanos, todos eles postos ao servizo do crecemento, mais non a toda costa, senón ao contrario, buscando equilibrio entre as diferentes zonas. Incorpórase así ao patrimonio cultural o paisaxe e o medio natural. O patrimonio cultural é un recurso, e como tal recurso de interese para a mellora da calidade de vida e de desenrolo da comunidade galega debe ser incorporado, salvagardado, promovido e fomentado polos distintos plans e programas territoriais ou polos proxectos que afecten ao territorio nos que as chamadas obras públicas teñen moito que ver. O concepto de ben cultural formaliza unha mensaxe que salienta a importancia da memoria e o pasado, ao mesmo tempo que xera unha obriga para a sociedade presente de preservar e acrecentar estes bens para transmitilos ás xeracións vindeiras por medio da técnica da tutela e a protección. Convencer e persuadir a sociedade da necesidade de preservar estes bens precisa dunha estrategia. Non só se trata de convencer sobre a necesidade da súa conservación, senón tamén da importancia que como recursos posúen un valor indubidable non só
a nivel económico, senón máis ben polo seu interese material. O territorio o podemos entender como o espazo no que se ten desenvolvido a actividade humana ao longo do tempo. Un espazo antropizado e caracterizado pola actividade humana e a acción da natureza. O territorio é o lenzo sobre os que os nosos antepasados teñen trazado as pegadas que hoxe son a testemunha do noso deber histórico. A permanencia, a lectura e a interpretación destes trazos é imprescindible para a construción da memoria. E esta memoria non outra cousa a que constitúe o noso patrimonio cultural. Un feito cun forte significado identitario ao mesmo tempo que un recurso imprescindible para a formación, o desenvolvemento cultural, social e económico e a mellora da calidade de vida. O territorio, estudado como ben cultural, permite elaborar un mapa que amosa a pegada da historia. Un conxunto de bens, materiais e inmateriais, que de forma continua e diacrónica foronse depositando, construindo, ideando aquel espazo natural que nalgún momento foi o orixe da nosa terra galega. Este proceso de creación dun territorio antropizado ao longo de moitos séculos xerou outro dos nosos máis importantes e singulares recursos, a paisaxe. Sen dúbida, un valor da nosa identidade galega. A salvagarda desta paisaxe, considerada polo seu valor cultural, precisa de protección dos elementos patrimoniais e dos recursos dispoñibles. A investigación para a protección é a fase que determina a identificación dos recursos, por isto é unha das fases de maior relevancia. Nesta fase colaboran activamente as administracións que promoven as obras públicas a través do procedemento de avaliación ambiental. Nesta construción da paisaxe, pola acción conxunta do home á naturaleza, as actuacións das chamadas obras públicas xogaron un papel senlleiro. Non existe, polo tanto, ou non debe existir conflicto algún entre patrimonio cultural e obra pública. No século XXI, por coherencia e responsabilidade co noso planeta e para garantir a súa transmisión ás xeracións vindeiras, estamos obrigados a unha mellor calidade de vida de xeito máis sostible e respetuoso co medio ambiente e co patrimonio común, o patrimonio natural e cultural. Consciente deste proceso, o Goberno galego, ao adoptar as directrices de ordenación do territorio, é dicir, a aplicar ao territorio os conceptos de identidade, sustentabilidade e conectividade, está tendo en conta, entre outras cuestións, a necesidade de valorizar a calidade do paisaxe galego e o patrimonio cultural e ambiental de Galicia, xunto ao sistema rural entendido como un factor de atracción global do territorio. Recoñecen tamén as directrices de ordenación do territorio ao litoral de Galicia como un espazo caracterizado pola súa calidade ambiental, patrimonial e paisaxística, así como pola súa diversidade de posibilidades de modos de vida e traballo. A análise patrimonial do territorio deberá realizar un estudo que valore o potencial patrimonial do mosaico cultural do territorio, estudando desde a óptica da súa posta en valor e utilización sostible como recurso económico do desenvolvemento local e como un elemento activo na mellora da calidade de vida dos cidadáns. Non se trata, polo tanto, só de protexer sen máis inmobilizando os bens. Se trataría de realizar unha tarefa que deseñe e determine formulacións de actuacións de obras e accións públicas que respeten, integren ou impulsen o desenvolvemento da potencialidade dos recursos patrimoniais e dos bens culturais. O título desta ponencia fala de unha tarefa encomiable e difícil.
Porén, nesta tarefa, na protección do patrimonio e o territorio cultural, negámonos a considerarnos sós e, nesta tarefa, contamos co apoio do resto das administracións públicas e dos axentes sociais implicados. Só así seremos quen de conseguir, entre todos, transmitir ás xeracións vindeiras todo aquel patrimonio cultural que nos herdamos e que, ademais de contribuir á mellora da nosa calidade de vida, debe permitirnos desenvolvernos e mellorar nun contorno ambientalmente máis sostible. Moitas grazas. Ben, pois, con esta intervención da directora xeral damos por pechada as xornadas, o seminario. Agradecemos e despedimos a directora general e se alguén quere quedarse para elaborar unhas pequenas conclusións ou unhas provisorias ou un esquema de conclusións, pois podemos darlle uns minutos máis de traballo. Moitas gracias. E comprometida que participa e colabora activamente na súa consecución. Así, por exemplo, nalgúns casos, a merca dun automóbil, hoxe en día, as propias marcas a divulgan e a ofrecen como a posibilidade de a mercalo equivalencia á plantación de unhas determinadas árbores. Isto fai que o propio cliente asuma para sí e como unha ventaxa persoal o compromiso co medio ambiente independentemente do custo que supoña para ela. O reto é relativamente recente. Sen embargo, é moito máis recente o patrimonio natural, a outra pata do banco que constrúe ese concepto de prestixio que é o patrimonio mundial. Ás veces, desde as administracións responsables da salvagarda, miramos con certa envexa aos nosos colegas que tutelan o patrimonio natural. En moi poucos anos, a concienciación social sobre as accións e actuacións en prol da defensa medioambiental e da biodiversidade teñen alcanzado un grande consenso social que, en xeral, as fai claramente demandadas e exixidas a toda a sociedade plural. A todos e todas, quixera, en primeiro lugar, mostrar o meu agradecemento ao Consello da Cultura Galega e aos organizadores desta xornada por convidarnos a reflexionar conxuntamente aos responsables da redacción e execución das obras públicas, así como responsables da salvagarda e o estudo do patrimonio cultural de Galicia. En primeiro lugar, facer referencia á obra de A busca do tempo perdido de Marcel Proust. No primeiro tomo da súa obra, o sabor dunha magdalena transporta ao protagonista a súa infancia. A capacidade de rememorar da Magdalena de Proust podería servirnos a nos agora para introducir o principal valor do patrimonio cultural, que é a capacidade de custodiar e activar a memoria. Desde un humilde peto de ánimas que evoca sentimentos a través deles, unha persona cun lugar e con unha tradición, ata un camiño, unha rota de peregrinación que percorre miles de kilómetros e decenas de séculos ata chegar ao pé dun altivo monumento, podemos atopar múltiples exemplos de depósito de memoria común e de elementos que, como a Magdalena de Proust, activan a capacidade de rememorar, de lembrar, de identificación do lugar e dunha cultura. O tempo pasa e do pasado tan só nos queda a memoria, e a ela retornamos cando buscamos ese tempo perdido. Unha memoria común que, polo tanto, nos confire a nosa identidade. Esta necesidade de rememorar para poder ser innata ao ser humano é, a partir do século XIX, o que nomeamos patrimonio.
As cousas só existen cando as nomeamos e, por isto, aínda que moitos dos obxectos do patrimonio cultural posúan unha calidade sobranceira e de antiguidade, o concepto